O novo goberno de Noia, conformado polo PSOE e a Marea, deu a coñecer o reparto das áreas municipais. Os socialistas, ademais da alcaldía, encargaránse dun total de 11 departamentos, mentres que a Marea levará 10. Que tal? Moi boa noite. De seguido explicamos como é que queda o novo goberno de Noia. Antes, repasamos outras novas en titulares. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar estiveron hoxe de folga en toda Galicia. Demandan a creación dun protocolo de actuación que as protexa fronte a agresións. O presidente da Deputación da Coruña visitou o concello de Porto do Son. Durante a visita destacou o investimento realizado polo organismo provincial neste municipio con 16 millóns de euros nesta última década. Vilagarcía traballa nunha web interactiva e unha app para xestionar os fluxos turísticos. O proxecto está dotado con 314.000 euros. Poio celebra este domingo o Día da Galiza Mártir. Farao cunha homenaxe a Alexandre Bóveda cando se cumpren 89 anos do seu fusilamento. A música galega será a protagonista mañá en Pontevedra. O concerto de Grande Amore no Campiño de Santa María súmase os de Ortiga na Ferrería e de Rapans na Praza de España. Estamos nas novas do día, comezamos. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar estiveron hoxe en folga en toda Galicia. Un dos puntos nos que se manifestaron foi o Concello de Ribadumia. Convocadas pola CIGA reclaman protección tralo asasinato de Teresa de Jesús o pasado 29 de xullo en Porriño, presuntamente a mans do marido dunha das usuarias do SAF. Denuncian que os traballos das auxiliares do Servizo de Axuda no Fogar é un traballo de alto risco físico e mental que se desenvolve de xeito moi precario e acusan as administracións de sometelas á violencia machista e institucional. Por iso reclaman a FEGAMP e a Xunta que sente cos seus representantes para a elaboración dun protocolo de actuación de obrigado cumprimento que se poña en marcha nos casos dos domicilios nos que se rexistren problemas. O documento recollería diferentes medidas como, por exemplo, a suspensión cautelar do servizo se as traballadoras denuncian ante as empresas concesionarias calquera tipo de agresión ou problema nunha vivenda. Nos instamos a Xunta e queremos que haxa un protocolo de actuación para casos de risco donde haxa evidentemente nos domicilios algún tipo de problemas e que as empresas suspendan cautelarmente en caso de que haxa algún tipo de agresión e que as palabras e as verbas que teñan as traballadoras cando denuncien automáticamente esa denuncia pase a suspender o servizo nese domicilio. E, polo tanto, instamos tanto a Xunta como a FEGAM, que é a Federación Galega de Municipios, a que se urra con nós e a establecer un protocolo de actuación en caso de risco de agresións. Que realicen xa as avaliacións de riscos, incluídos os psicosociais en todos os domicilios. Habilitar un servizo efectivo para presentar calquera incidencia e dar traslado inmediato ás delegadas de prevención. Ante esta situación que vimos padecendo dende hai anos e que se traduciu na fatal traxedia do asesinato da compañeira no Porriño, non podemos quedar quietas. Isto ten que resolverse de xeito inmediato. Boas novas para a veciñanza de Catoira. Despois de 11 semanas de concentracións para reclamar unha mellor atención sanitaria no seu centro de saúde, as súas protestas deron hoxe froitos. Segundo lles foi comunicado dende a área sanitaria, a semana que ven chegarán 2 médicos ao ambulatorio catoirense para cubrir as vacacións das facultativas titulares. Tamén haberá substituto pro pediatra do centro. Acabei de recibir unha chamada do xerente de Sanidade que nos din que para a semana vai haber a sustitución das nosas médicas, vai haber 2 médicos a xornada de contrato prolongada, dicir, 4 horas diarias, os 2 médicos. E o pediatra que iba de vacacións e que hasta agora non había sustitución, tamén nos los van a sustituir estas 2 semanas de agosto, últimas semanas de agosto, que tamén está de vacacións. É que o tema da ambulancia medicalizada é tema do director do 061, o cal por agora
están cubertas as nosas demandas. A pesar de que están satisfeitos con estas medidas, os veciños insisten en demandar que a substitución dos facultativos e do profesional de pediatría durante as súas vacacións sexa a tempo completo. Tamén que a ambulancia medicalizada non se traslade durante os meses do verán para o Concello de Sanxenxo. Ata de agora, a non substitución dos profesionais de medicina familiar e pediatría obrigaba a poboación de Catoira a desplazarse ao servizo de urxencias do Hospital do Salnés en Vilagarcía, a 14 kilómetros dos seus fogares. Tamén critican que o servizo de pediatría só estea disponible para os máis cativos os venres, provocando unha vez máis desplazamentos a outros puntos sanitarios. Hoxe, a pesares das boas novas, os veciños decidiron manter as súas protestas. E continúan as protestas das traballadoras do Servizo de Cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra. Este mediodía volveron manifestarse na contorna do centro sanitario en sinal de protesta polo despedimento de dúas compañeiras. Recordemos que, segundo denunciaron en anteriores movilizacións, o despido realizouse por videoconferencia e foi a última vez que tiveron comunicación cos responsables da concesionaria. Do Servizo de Cociña encárgase a empresas, servicios, personas e Salud do Grupo Quirón. O cadro de persoal denuncia que non se puxeron en contacto con elas dende a última reunión celebrada a principios do mes de xuño. Actualmente hai 4 persoas contratadas no Servizo de Cociña do Centro Pontevedrés. Unha delas está de baixa e hai 2 contratadas que xa estaban vinculadas antes dos despedimentos. O novo goberno de Noia, conformado polo PSOE e a Marea, deu a coñecer o reparto das áreas municipais. Os socialistas, ademais da alcaldía, encargaránse dun total de 11 departamentos, entre os que se inclúen urbanismo, relacións institucionais e promoción económica. A Marea levará 10. A primeira tenencia de alcaldía sumaránselle tamén Facenda, Mar ou Cultura. Non tardou o novo goberno noiés en facer público o reparto das áreas municipais. Aínda sen nomes, os socialistas, ademais da alcaldía, encargaránse de urbanismo, relacións institucionais, promoción económica, que inclúe turismo, emprego e industria, persoal, seguridade cidadá, casco histórico, servizos sociais, benestar e saúde, deportes, servizos municipais, eventos e mocidade, educación, conciliación e novas tecnoloxías. Pola súa banda, a Marea levará a primeira tenencia de alcaldía, ademais das áreas de Facenda, Mar, Vivenda, Réxime Interno, Festexos, Servizos de Obras, Igualdade, Participación Cidadá, Cultura e Normalización Lingüística. A composición do novo executivo deberá ser ratificado no vindeiro pleno de organización, no que se coñecerán tamén as persoas do goberno que disporán de dedicacións exclusivas ou parciais, así como tamén do persoal de confianza. Por outra banda, os 2 partidos que conforman o goberno noiés, tanto o Partido Socialista como a Marea, deron a coñecer tamén cales serán as súas liñas estratéxicas. Segundo indicaron, terán como a principal finalidade garantir un cambio real e efectivo na xestión do Concello, baseado na transparencia, na xustiza social e no fortalecemento dos servizos públicos. Precisamente unha das primeiras medidas do novo executivo será o encargo dun estudo actualizado da situación económica e financeira do Concello, para así establecer as prioridades da xestión. Precisamente unha das primeiras accións do novo goberno noiés foi comprobar o estado da rede municipal de abastecemento. O alcalde Fran Pérez visitou o punto de captación de Albariza, o único que este momento subministra auga potable a todo o municipio. Ali comprobou como das 3 bombas instaladas tan só unha está operativa, o que puxo en alerta ao novo executivo, detectándose que comeza a dar claros sinais de esgotamento. Fontes municipais informaron de que xa están a traballar en varias solucións. Neste sentido, estes días procederase a instalar unha bomba de auga auxiliar que permita garantir o subministro a curto prazo. Ao mesmo tempo, iniciaron tamén conversas cunha empresa especializada para tratar de reparar as outras 2 bombas que neste momento non están operativas. Dende o Executivo responsabilizan desta situación o anterior goberno municipal, despreocupado, segundo eles, por un servizo vital pro municipio.
O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, realizou esta mañá unha visita institucional ao Concello de Portodosón. Durante a visita destacou o investimento realizado polo organismo provincial neste municipio, que acada os 16 millóns de euros nesta última década. Ás portas da Casa Consistorial, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, foi recibido polo alcalde Luís Soujo e demais membros do equipo de goberno, así como polos portavoces municipais do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Xunto a eles, e xa no despacho do rexedor, mantivo un pequeno encontro, no que tamén participou a deputada de Emprego, Industria e Medio Ambiente, Rosa Ana García. Durante a visita, González Formoso fixo referencia tamén a que o POS deste ano alcanzou un investimento récord de 116 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, dos que Portodosón recibirá máis de 1,5 millóns. Unha cifra que, segundo el, podería incrementarse no outono, coas novas achegas adicionais, superando os 120 millóns de euros en total. Levamos, dende que puxemos en marcha o plan único, pois investidos neste concello alrededor de 16 millóns de euros, que é unha cantidade relevante para prácticamente todos os eidos que teñen que ver coa socioeconomía local, non? Dende as infraestructuras ata a cultura, pasando pola creación de emprego e a asistencia en xeral, non? A través dun instrumento como é o plan único, que este ano bate récord de inversión, superamos os 120 millóns de euros e probablemente aínda haxa alguna sorpresa no que queda de exercicio, non? Para os concellos da provincia. Un aspecto o inversor que agradeceu ao alcalde Luís Soujo. Segundo el, grazas ao apoio do organismo provincial, lévanse a cabo a maioría das actuacións nun concello. Porque creo que é unha maneira de facer as cousas, de vir ao territorio e tamén que seamos capaces de transmitirche pois as necesidades que temos os concellos, que gracias á Diputación e a man que nos bota económica para levar a cabo moitos proxectos, porque todas as competencias que temos nos concellos pequenos como a Portodosón, se non é pola Diputación non seríamos capaces de chegar alá a todo aquilo que os propios veciños de Portodosón nos demandan. Precisamente unha das paradas realizadas durante a visita foi o campo de fútbol Emilio García, onde se levou a cabo recentemente co apoio do organismo provincial a renovación do céspede artificial, cun investimento de 191.000 euros. A rolda de visitas do presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, polo Barbanza, continuou posteriormente na Pobra do Caramiñal. Ali acudiu a entregarlle o premio PEL a Traxectoria Empresarial a Severino Escurís Batalla, presidente honorífico de Actemsa, nun acto celebrado na propia sede da factoría emprazada no Polígono Industrial da Tomada. A entrega a que asistiron tamén a deputada de Emprego, Industria e Medio Ambiente, Rosa Ana García, e o alcalde José Carlos Vidal, fíxose en presenza dos propios fillos do homenaxeado, que ven de cumprir 100 anos e que quixeron acompañalo tamén neste día especial. Durante o acto, o presidente provincial destacou a entrega deste galardón honorífico que premia e pon en valor a dilatada e exemplar carreira profesional do empresario, así como a súa contribución á creación de emprego e o crecemento económico da provincia. Segundo el, coa entrega deste premio, a Deputación honra a figura dun emprendedor que fixo de innovación, o compromiso co territorio e a creación de emprego os piares dunha vida dedicada á empresa e ao desenvolvemento económico de Galicia. O BNG de Vilagarcía insta as diferentes administracións a rematar coa actividade que se está a desenvolver nas naves do ramal. A formación rexistrou hoxe unha serie de preguntas e iniciativas na autoridade portuaria para denunciar e frear a actividade que comezou onte e que consideran ilegal. A formación quere saber tamén se a autoridade portuaria e a Xunta son conscientes da actividade desenvolta nas naves e da legalidade e permisos cos que conta. Lamentable que se den as situacións de que na rada de Vilagarcía pois haxa actividades que prácticamente ahora mesmo son ilegales, non? Pero sabemos todos que non teñen permiso nin licencias do Concello, por eso as preguntas van encamiñadas a se é unha práctica habitual no porto de Vilagarcía que empresas que non teñen licencia pois fagan a súa actividade, non? Un feito máis que se engade a toda a cadena de desacertos que veñen sucedendo desde hai xa varios meses. Primeiro, coa concesión a 30 anos destas naves, a Organización de Produtores de Parquistas de Carril,
e despois a propia concesión administrativa que nos leva a que supoña esta actividade unha lonxa encuberta, como xa denunciamos no seu día, e como ven o BNG a través de Rosa Buín pois opuxo a esta medida. Xa no mes de febreiro denunciaran a creación dunha lonxa encuberta, segundo dicían, ante a modificación de usos concedida ao PP89 parquistas de carril para a súa actividade nas naves do ramal. Ademais, no Consello de Administración, a representante nacionalista denunciara a situación e votara en contra da modificación, xa que os nacionalistas consideran que permite a competencia desleal. Onte comezou a actividade nesta nave do ramal e dende o BNG denuncian que carece das licenzas precisas para a súa posta en marcha. Polo tanto, din, trátase dunha ilegalidade por parte da PP89 que conta coa complicidade da Autoridade Portuaria e da Xunta. Ante esta situación, solicitan tamén a Portos do Estado que elabore un informe por parte da Avogacía do Estado no que se ditamine se a actividade desenvolta na nave do ramal cumpre coa legalidade vixente. Instan, ademais, os representantes do Estado no Consello de Administración a que defendan os intereses da veciñanza e dos sectores productivos. Tamén agardan que o Concello de Vilagarcía se manteña firme fronte a esta decisión do PP89. Tempo para a publicidade, voltamos de contado. O presidente de Segitur avaliou o traballo de Vilagarcía para converterse nun destino turístico intelixente. Enrique Martínez mantivo esta mañá un encontro co alcalde Alberto Varela para abordar a estrategia deseñada polo municipio. Trátase dun proxecto dotado con 314.000 euros que inclúe unha app e unha web que axudará a xestionar correctamente os fluxos turísticos. Y acabamos de tener una reunión muy fructífera de trabajo en la que pues estuvimos hablando de las posibilidades que tiene una ciudad como Vilagarcía y el Salnés, en la que todos ya sabemos el turismo que tenemos en esta ciudad, pero nos centramos en algo en lo más importante. Sabemos que no nos hace falta la promoción porque ya estamos suficientemente promocionados, pero estuvimos hablando de las posibilidades que tenemos como administración y en lo que nos puede ayudar Segitur y el Estado de dar un mejor servicio y una mejor información a toda la gente que venga a esta ciudad. En el caso de Vilagarcía me ha satisfecho mucho ver que ese diagnóstico está muy bien fundado, que está orientado a tener datos que permitan personalizar la oferta, aflorar la oferta que tienes, gestionar los flujos de personas y los flujos de vehículos, o sea, que están muy orientados a esa parte que decía el alcalde de cómo gestionamos mejor el espacio público en el que se hace posible la actividad económica de las empresas turísticas y el disfrute por parte de turistas y ciudadanos del espacio, ¿no? Así, o proxecto contará cunha web interactiva e unha app complementaria. Estas ferramentas permitirán planificar rutas, visitas ou xornadas, incluindo recursos que sexan de interese segundo as preferencias do usuario, como museos, zonas verdes ou areais. Tamén se desenvolverá un chatbot que responderá ás preguntas dos usuarios dunha vintena de idiomas. En canto a app permitirá coñecer a ocupación da rede de aparcamentos disuasorios posta en marcha dende hai uns anos polo Goberno municipal. Os estacionamentos estarán dotados duns sensores que contabilizarán as prazas libres, de xeito que o usuario poderá consultar o dato cando o precise. Para finalizar, tamén se colocará unha pantalla táctil preto do Museo do Ferrocarril que servirá como punto de información. Segundo informou o rexedor, a licitación publicarase nas vindeiras semanas. O presuposto provén do Programa de Sostenibilidade Turística en Destino que se encadra no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea con fondos Next Generation. A Deputación de Pontevedra presenta en Ribadumia un estudo sobre o potencial enerxético do municipio con enerxías renovables. O informe conclúe que na actualidade Ribadumia ten unha forte dependencia de combustibles fósiles e un potencial de xeración renovable alto, así como condicións favorables para o desenvolvemento dunha comunidade enerxética polo seu potencial renovable, pola súa capacidade de integración na rede e polo compromiso ambiental do goberno local. Recursos renovables solar
en este caso en Ribadumia, pois é superior á media provincial, algo superior á media provincial. Ao final é pois un concello pois de costa, un gran parte do territorio moi preto da costa, entonces pois é dun clima moito máis benigno que en outras zonas que de interior onde ese clima non é tan benigno, tan favorable para a enerxía solar, non? Tiñamos moitos equipamentos, moitas instalacións municipais con outras enerxías, pois non tan limpias, e o que fixemos nos últimos anos foi precisamente sustituir ese tipo de enerxías por enerxías máis limpias, como pode ser a aerotermia e como poden ser pois as fotovoltaicas, non? Creemos que debemos de traballar nesa línea, e este estudio, de alguna maneira, tamén somos conscientes, e de feito a idea das comunidades enerxéticas para nós tamén é algo atractivo, porque creemos que se pode abaratar de aí pois precisamente pois os custes que pode ser a enerxía. Estase facendo un estudio en todos os concellos da provincia de Pontevedra para o potencial para poder crear unha comunidade enerxética, ou sea, un estudio enerxético do concello. A verdad que o concello de Ribadumia dá moi ben, alcalde, o sea, que é un concello que ten potencial para crear comunidade enerxética. O estudo identifica as áreas máis axeitadas para o desenvolvemento de proxectos de comunidades enerxéticas, así como o potencial solar fotovoltaico nas cubertas de edificios municipais. Ribadumia posúe condicións infavorables para o desenvolvemento dunha comunidade enerxética solar, tanto en cubertas de edificios municipais como en terreos. Coas inclinacións óptimas, a alta irradiación global e a implantación de paneis, o aforro enerxético que se conseguiría sería importante, segundo recolle o estudo. Ademais, o Concello conta con 7 edificios municipais que poderían ter unha potencia instalada maior de 20 kilovatios. O pabillón, a depuradora, o Colexio Julia Becerra Malvar, os campos de fútbol da Bouza e da Senra, o auditorio, o pabillón e a escola infantil. Só cubrindo os consumos destes edificios, a cobertura da demanda sería do 39,5% e o excedente de preto dun 73%, especialmente no verán. As instalacións terían un custo global de alrededor de 673.000 euros. O proxecto márcase na Oficina de Transformación Comunitaria Máis Renovables, un proxecto que busca fomentar e impulsar a creación e o desenvolvemento de comunidades enerxéticas en todas as comarcas da provincia, alcanzando tanto núcleos urbanos e rurais como industriais, así como outras medidas pro impulso da eficiencia enerxética e a loita contra o cambio climático en Pontevedra. O Concello de Pontevedra mellora a accesibilidade. María Vitoria Moreno completa a beirarrúa entre Arcebispo Xelmírez e Arcebispo Lago. Son 150 metros de beirarrúa cos que se dá continuidade e seguridade ao tránsito peonil. Era unha zona onde non había continuidade peonil, entón con esta obra de 150 metros para a creación da beirarrúa, pois se ordena máis o entorno e se acondiciona con accesibilidade para todas as persoas. A nova beirarrúa, construída en formigón pulido, crea un itinerario peonil seguro e integra elementos para a humanización do espazo, como a creación dunha socava para a futura plantación dunha árbore, garantir a correcta recollida de augas pluviais e instalar as ramplas de acceso aos garaxes. Esta actuación enmárcase nunha estrategia máis ampla para levar a cabo intervencións similares noutros barrios pontevedreses. Así, na Rúa Francia procederase a modificar a mediana existente para crear unha dársena de estacionamento para servizos. O obxectivo é facilitar as tarefas de carga e descarga aos negocios situados nesta vía, cambiando a fisionomía da zona para facela máis funcional. Na zona de Tafisa, por exemplo, solucionarase o problema do aparcamento indebido sobre as zonas axardinadas. A intervención consistirá na instalación de bordos para definir claramente os espazos verdes e delimitar a liña de circulación, evitando así que se deterioren os xardíns. Imos para Pobra. Ali o Goberno Municipal ten previsto iniciar nos próximos días as obras de ampliación do refuxio de animais municipal emprazado no polígono industrial da Tomada, co obxectivo de mellorar as condicións e a atención dos animais abandonados. Nesta ocasión, a actuación está dirixida especialmente aos felinos mediante a rehabilitación dun novo espazo independente adaptado ás súas necesidades específicas. O proxecto, que está dotado cun orzamento de preto de 48.000 euros, contempla a adecuación de 3 contedores marítimos que serán empregados como módulos de gateiras. Estes contedores dividiránse interiormente, o que
aplicar o número de cubículos dos que se dispón, que estarán perfectamente adaptados ás necesidades dos propios animais. Este sábado arranca a campaña da Asociación Boirense de Empresas Boiro Compras con Corazón. Segundo informaron dende a propia patronal, trátase da campaña máis ambiciosa da súa historia. Prolongarase durante unha semana ata o 23 de agosto e nela combinaránse actividades de dinamización comercial e programación cultural. Este sábado 16 arranca a campaña Boiro Compras con Corazón, da Asociación Boirense de Empresas. A proposta comercial prolongarase durante unha semana ata o sábado 23. Segundo explicou o presidente da entidade, Daniel García, trátase da campaña máis ambiciosa das levadas a cabo pola patronal boirense na súa historia. Vai a ser unha semana de actividades grandísima. Empezamos o sábado 16 ca presentación, ca inauguración da campaña, e vai haber un concerto e vai estar Mosteiro tamén poñendo tapas para todo o mundo. E despois temos durante toda a semana de luns a venres actuacións para nenos e nenas, para familias. Queremos que as familias se acerquen a Boiro a disfrutar de toda a programación que temos, que podedes ver tanto nesta lona como en todos os comercios que estén asociados, que teñen un tríptico ali onde vos informa, e tamén na nosa página web. A campaña Boiro Compras con Corazón rematará o sábado 23 de agosto cunha espectacular festa final na Praza do Concello. Ese día terá lugar tamén o sorteo final de 5.000 euros en vales de compra. Vai haber actividades todo o día, vamos a ter un escenario de 8 metros onde van a vir xente famosa, vamos a ter DJs, vamos a dar regalos para todo o mundo que se acerque e vamos, como non, o plato fuerte sortear 5.000 euros. 5 premios de 1.000 euros a toda a xente que consumeu durante toda esa semana e canjeou os tickets por rifas. Así que vai a ser un sorteo presencial e queremos poñer a Plaza do Concello patas arriba. Dende o Concello, que colabora coa iniciativa, destacaron a importancia desta campaña para converter a Boiro nun polo de atracción. Animar aos boirenses e as boirenses a participar non só para a semana, senón tamén nesta semana e nas vindeiras semanas que compren no comercio local, e tamén animar aos veciños e veciñas de toda a bisbarra do Barbanza que se acerquen a Boiro a comprar e a disfrutar da nosa xente e dos nosos profesionales tamén de hostelería. Dentro do Concello seguiremos traballando da man da Asociación Boirense de Empresarios e tamén colaborando ca Xunta de Galicia, porque eu creo que todas as administracións temos que estar aí apoiando o empresariado. A campaña está promovida pola AVE coa colaboración do Concello e conta co apoio da Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Comercio, que a recoñeceu como unha das 5 mellores de Galicia no programa O Teu Comercio. Poio volverá a coller os actos centrais do Día da Galiza Mártir. Serán este domingo 17 de agosto. A xornada faise coincidir co aniversario do fusilamento do galeguista Alexandre Bóveda hai xa 89 anos. A homenaxe celebrarase, como ven sendo habitual, diante do monumento a Bóveda que hai na Caíra. Comezará unha do mediodía, en el participarán o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas, o presidente da Fundación Alexandre Bóveda, David Otero, así como a filla de Bóveda e presidenta de honra da Fundación, Amalia Bóveda. Rematará cunhas palabras do alcalde de Poio, Ángel Molde, seguidas da tradicional ofrenda floral por parte de entidades e institucións, e pecharase coa interpretación do himno galego a cargo da Escola de Música Tradicional de Poio. Ademais, a Fundación Alexandre Bóveda fará entrega do Premio Galiza Mártir, que este ano recai en Enriqueta Otero Farto, máis coñecida como Enriqueta Molas, en honra ao segundo apelido do seu pai, un dos millóns de represaliados da ditadura franquista en España. Preside dende o ano 2007 a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica de Marín, un colectivo nado para manter vivo o recordo de todos aqueles que sufriron a represión. Anunciamos tamén que este ano se lle vai a dar o premio Galiza Mártir a Enriqueta Otero Farto, que é a presidenta da Asociación de Memoria Histórica de Marín. Xa levábamos tempo querendo homenaxeala, ela non se deixaba homenaxear, pero este ano por fin conseguimos convencela, polo tanto este será
bueno, pues a premiada neste ano. Creo que o mensaxe que se manda desde o noso Concello é un mensaxe claro, é dicir, un mensaxe de unión. Eu estou convencido, o decía antes, cando formaba parte da corporación desde a oposición, e o digo ahora desde o goberno ocupando a alcaldía, decir que eu creo que a figura de Alexandre Bóveda no noso Concello ten que ser unha figura de encontro e, sobre todo, unha figura de patrimonio de todos nós, que nadie pode ser nin sinalado, nin, en este caso, faltarlle o respeto por pensar distinto ou por ter calquer tipo de idea política. É dicir, creo que dentro do respeto caben todas as ideoloxías e por eso creo que é un día importante de unión, en este caso de unanimidade. Grande Amore estará o xoves 14 de agosto mañá no Campiño de Santa María en Pontevedra. O artista completa a proposta das festas da Peregrina para esta xornada dedicada á mellor música actual en galego. Trátase dunha iniciativa do programador da produtora Jack Jack e hostaleiro pontevedrés Marcos Rivas. Así, a programación comezará ás 5 da tarde no Campiño coa actuación de DJ Dinero, un dúo musical especializado en transformar os clásicos da música máis de pachangueo nunha auténtica festa. Xa ás 7 da tarde subirá ao escenario Grande Amore. A súa actuación rematará a tempo para que os asistentes poidan chegar á seguinte cita ás 9 na Praza da Ferrería, onde actuará o cantante santiagués Ortiga. Finalmente, ás 10:30 será o grupo de Rapants o encargado de pechar esta xornada dedicada á música en galego dende o escenario da Praza do Concello. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade deste mércores 13 de agosto. As novas do día volve mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.